O BNG e Galiza Nova vimos de realizar esta mañá unha acción coa clausura simbólica de Vigozó precisamente para chamarmos a atención a respecto da situación de grave abandono que está a atravesar este espacio, esta dotación municipal despois de que nos últimos tres anos se teñan producido trece mortes de animais en circunstancias que ainda están por aclarar. Facémolo despois de que a Conselleira Delegada de Medio Ambiente se negase a comparecer na Comisión Informativa do Pleno e despois de que teñan pasado 20 días sin recibirmos a documentación, os informes que temos te solicitado expresamente. O pasado mes de decembro, o Pleno do Concello de Vigo, a proposta dunha moción do BNG, aprobaba declarar Vigo como cidade contraria a toda forma de maltrato animal. E a primeira responsabilidade que ten o Concello é asegurar as mellores condicións na custodia, na conservación, na protección da fauna que está neste momento en Vigozo. Somos perfectamente coñecedoras e coñecedores de que a problemática do Zó ten a ver co abandono que padece por parte do goberno municipal. Non conta nin con personal, nin cos medios necesarios para asegurar a calidade de vida do, dos animais, da fauna eh, que está neste momento en cautividade no zoo. E por iso que exiximos unha rectificación, un xiro de 180 grados. O Benegale levamos moitos anos a demandar, a través de emendas nos orzamentos municipais, a implementación da Estratégia Zoo 21 para acabar de converter, para reconverter, para transformar este zoo nun espazo, nun grande centro de conservación de fauna e tamén de sensibilización ambiental. O que non podemos soportar máis é que o desleixo, a nefasta xestión do goberno de Abel Caballero teña convertido o que era xa unha moi precaria cárcere de animais nun verdadeiro campo de exterminio. E é por iso que o BNG anunciamos hoxe que no pleno da corporación que se vai celebrar a vindeira semana o BNG imos exixir a reprobación da concelleira Nuria Rodríguez, a concelleira delegada de Medio Ambiente pola súa nefasta xestión, pola opacidade en relación ao que está sucedendo en Vigozó e pola súa negativa, dende logo, a promover unha verdadeira transformación o futuro de Vigozo non pode ser reconvertelo nin nun parque multiaventura nin nun campamento como propoñen o Partido Socialista e o Partido Popular. Esta cidade, cunha elevada sensibilidade ambiental, o que exixe é convertermos este zoo para que deixe de ser nin unha cárcere nin un tanatorio de animais.